Nicolás González Casares, moitísimas grazas por gardarnos un tempiño que foi difícil combinar ao final, pero... Foi complicado, sí. Que vin desde Vigo agora? Agora vimos de Vigo, antes estuvemos en Marín, logo acabaremos o día en Pontevedra. Tamén? O sea que viñastes aquí a Carballiño de gratis? Bueno, non, porque logo vimos a Ribadavia, xusto despois de... É dicir, estamos paseando bastante. Non, xa te vexo, e ademais hai que darche os parabéns xa por adiantado, pero por outra cousa, porque xa acabas de ser pai, non? Sí. De primerizo, ademais. Bueno, achegámonos un pouco tamén a Carballiño, porque así vou a Lalín, beso o meniño antes de... bueno, de facer todo. Compaxinar aí o nacemento coa campaña como foi. Bueno, sí, como se poida. Queda pouquiño, a verdade que teño moito a cabeza no que hai que ter, que non é exactamente a campaña, tamén a campaña, pero, home, pois, desexando acabar a campaña. Bueno, tú comezache como eurodeputado nesta legislatura pasada e vai facer 5 aniños. Como é a minha curiosidade persoal xa de chegar ali e se te abrumas e como te sintes como tal e xa como é a vida dun eurodeputado? Bueno, a vida vai cambiando, o eurodeputado, pero bueno, cando chegas ali quedaste un pouco desorientado, é certo que o Europarlamento é moi grande, tenche que levar dun lado para outro, o primeiro, tens que ter serpa. Con varias sedes? Sí, con varias sedes, bueno, Estrasburgo aparte así como medio circular, empezas a dar voltas e nunca topas o espacio que che toca. Pero logo, bueno, ben, é dicir, non difícil é viaxar, é complicado, faise ás veces moi pesado, e máis cando foi a pandemia, porque na pandemia, xa che digo, eu de PCRs polo menos fixen 70, 80. Claro, e ademais ali, durante a pandemia, que foi un tempo de ir menos ou de que ali iba solo ao despacho e non se facían os plenos en vivo e en directo, como foi? Ao principio ir menos, de feito íbase moito menos. A partir de ali fomos indo cada vez máis, pero estabas moito tempo no despacho, se tiñes que intervir, baixabas, volvías a subir, os votos eran online. Bueno, era moi complicado, porque a veces xa non te adaptabas. Pero logo pasou unha cousa, que houve moitos que xa se acostumbraron a vida online e incluso estando no Parlamento, cando había un comité, entraban desde o despacho do Parlamento no comité, é dicir, vía online, e dices, polo menos vais aquí. Aquí, tama algo. Tanta nugalla, non? Eu entendo que participaban varias cousas, era máis cómodo. Xa. Tú eras parte, máis de primeira legislatura no Bizo, pero da delegación máis importante do Grupo dos Socialistas, se non me equivoco. Sí. A Delegación Socialista Española é máis grande do Grupo Socialistas. Que traballo tes desenvolto durante estes anos? Bueno, como dis, mira, ao principio foi a pandemia. Na pandemia eu son enfermeiro, resulta que non había outro sanitario na delegación. Dixeron, ti sabes desto? E apandache? E apandei con moito gusto, non? Estuve no das vacinas, na xestión da pandemia, logo tamén na parte de reforzar digamos, o que é as estruturas de saúde da Unión Europea. E na segunda parte, viña traballando na parte de enerxía, industria, transición, e aí xa me tocou máis o que estaba previsto, os renovables, fundamentalmente a reforma do mercado eléctrico, onde foi un oponente parlamentario, cando foi a guerra de Ucrania, houve que reformalo e tal, pois todo, ocupeime disso. Vindo xa máis para aquí, claro, estas eleccións, creo que o grande problema que teñen é que se non coinciden con outras, a participación suele ser baixa, porque ao parecer é difícil trasladarlle a xente que isto verdadeiramente importa. Como estades facendo nesta campaña para decirlle ás persoas, oye, o que ali falamos, o que ali votamos, o tempo que gastamos ali, cobrarémolo, pero algo por vale. Eu creo que nós todos estamos no Parlamento, por lo menos unha boa parte, tratamos de facer eso que dis de que é importante durante os 5 anos. Sí. Pero a veces non nos compran o discurso porque, bueno, pois ali tampouco hai a confrontación que hai aquí, é dicir, hai debate, pero non é o nivel de confrontación e ás veces nos medios non venden tanto. Eu agradezo moito que esa posibilidades alternativas para poñer a nosa mensaxe, porque ese é o noso traballo, non? Pero desde logo nestas eleccións, pois a máis de xogarnos moito, eu creo que hai un retraimento, porque como non se elixe directamente un goberno, que se elixe un parlamento, pero eso tamén pasa no Parlamento Galego ou no Congreso dos Diputados, realmente escollemos os parlamentarios, non é certo que non escollemos directamente a Comisión, pero sí que validamos quen vai ser o presidente da Comisión Europea ou quen vai ser comisario, non? Iso é importante no Parlamento. Correcto. E falando do partido aquí, claro, vimos dunhas eleccións que tuveron un resultado... Buenas tardes. Boas tardes. Vimos dunhas eleccións que tuveron un resultado moi malo para o Partido Socialista. Besteiro vende a asumir esa Secretaría Xeral.
ves o partido con forza para enfrontarse ahora nunhas eleccións? A ver, unhas europeas son a nivel estatal, é certo que o resultado non foi bo, pero o partido está respondendo e imos ter uns bons resultados dentro de uns días nestas eleccións europeas. Estou convencido de que, home, canta máis participación haxa moito mellor, ademais, a nos vai nos ir mellor canta máis participación haxa, pero eu vexo que o partido se vai recuperando, ten que facer un proxecto galego, pero claro, a vinculación entre este proceso e o anterior pois é relativa, non? Xa. En todo caso, tú crees que Besteiro quedase como líder era necesario? Besteiro, eu creo que ten que ser o líder, sempre o creí, non? Desde o momento, pase que non lle dimos moito tempo. Aquí tamén houve tantas vicisitudes dentro do partido e ademais adiantáronse as eleccións porque non estaban previstas para cando foron, que tal xeito que non tuvo tempo que suceda un proxecto. Creo que Besteiro necesita o tempo, precisa o tempo para facelo, non? Tú crees que isto da democracia epistolar funciona? Bueno, mira, vou che dir unha cousa, non é unha mala técnica, porque a primeira parte da carta... A primeira vez vale, como estrategia compro, leuna todo o mundo. Eso seguro. En cambio, ti estás na tele, faz un discurso, igual non che fan caso, poñenche un cacho. E na segunda, eu creo que tamén a xente a leu. Home, tampouco isto é... non van ser encíclicas cada 15 días, non? Pero creo que un xeito tamén de que a xente vaya ao detalle das cousas, porque moitas veces ahora estamos moi acostumbrados a o vídeo ten que ser menos de un minuto, o corte na tele menos de 30 segundos e o texto que non teña máis de 140 palabras, pois creo que ás veces nos ven, non? Xa todos caemos neso, non? Ves o artigo, ves os titulares, e quedas cos titulares dunha entrevista e logo, igual a entrevista non se parece de todos os titulares, non? Entonces, creo que merece a pena ás veces ler e profundizar. Pero bueno, tampouco vai ser o xeito de comunicación habitual do presidente, non? Bueno, en todo caso, o Partido Socialista, falámolo varias veces xa durante esta campaña, estas eleccións teñen unha circunscripción única, sí, e única, claro, unha única lista, non? Para todo o Estado, neste caso para toda España. A campaña, desde o Partido Socialista, estás enfocando combativa, e aproveitando, bueno, recentemente ese conflito con Javier Milei, chaman a xente de esquerdas de zurdos, e aproveitouse nun spot de campaña. Crees acertada este xeito de facer campaña que se está enfocando? Eu creo que é acercado é que nos temos que decir claramente que aquí hai que xogarse a cousa contra os ultras e os reaccionarios e un risco real de que sexan eles os que collan máis poder na Unión Europea, que vai contra todos os principios básicos do que é o proceso de Constitución Europea. Por lo tanto, neso creo que está ben caminhado e temos que dicilo. Por que viñeron este Milei e todos estes ultras a España? Porque agora é o que odian. Odia un país que crea dereitos, que ten libertades, que respeta a comunidade LGTBI, que sube o salario mínimo, que mellora o emprego e que o fai sin recurtes e con servicios públicos. Por lo tanto, é todo o que les odian é o que estamos facendo aquí. Eu entendo perfectamente que viñeran aquí, porque realmente é o que queren combatir, o modelo español, é dicir, nós estamos medrando, creando emprego, os fondos máis ou menos van funcionando, temos moitos problemas, claro, non podemos esquecer, hai un problema de vivenda moi grande na xente nova que hai que abordar, pero home, nós somos o que eles non queren. Falando, por exemplo, de vivenda, que pode facer a Unión Europea con respecto a Pois mira, a Unión Europea, as políticas de vivenda non son da Unión Europea, non? Pero sí que pode facer programas europeos que se enfoquen a mellorar a vivenda, o acceso á vivenda. Temos un programa que chamamos Garantía Vivenda Plus, onde se poden dedicar fondos á promoción de vivenda, pero ten que ser parte dun gran acordo europeo, porque non ser, digamos, directamente unha política europea, ten que haber un acordo que se pode dedicar para iso. O que sí podemos facer é mellorar, por exemplo, as condicións de acceso. Ou se, por exemplo, baixaron os tipos de interés. Ou se mermamente, sí. Eso algo axuda. É unha política europea, pero fai o Banco Central Europeo, non hai mediación prácticamente política. Pero bueno, eu creo que é un dos grandes problemas. Algo que sí pode facer a Unión Europea é toda esta regulación dos pisos turísticos. Sí que podemos poñer uns dereitos de que haxa unha libre competencia, pero que haxa tamén uns parapetos, unhas salvagardas para o acceso á vivenda real na que viven as persoas, no aluguer e na compra. Que che gustaría, a ver,
Preguntei aos demais eurodeputados, cada un ten as súas movidas, os seus desexos para esta legislatura. Que che gustaría conseguir como eurodeputado nestes 5 anos que veñen? A ver... Pode ser unha cousa moi simple, pero bueno, o que tú dicir que te... Vamos a decir unha cousa. A min, cando cheguei ali, se digo, mira, eu vou reformar o mercado eléctrico, vou conseguir que a ninguén lle corten la luz nunha situación de vulnerabilidade e tal, se digo isto no ano 2019, todo o mundo reiríase de min. Bueno. E está feito. Oye. Claro, entonces poñerme así... Podeste flipar, non pasa nada. Claro, poñer ese tipo de metas, pois, preocúpame moito. Eu que sí que quero que, por exemplo, Galicia ten unha oportunidade moi grande na transición industrial, ecolóxica, e no coñecemento. Estamos vendo empresas en Galicia do ámbito do coñecemento, desa transición que teñen unha potencialidade grandísima, e favorecer un marco para que Galicia mellore a súa industria, ese mellor emprego de calidade e revirtamos esa situación demográfica que temos, para min é un gran objetivo. Hasta onde chegar non o sei, logo traballarei nesas áreas e, como digo, pois igual tócame, non sei, neste caso non reforma o mercado eléctrico, pero algo polo estilo, pero non se pode dicir porque non me atrevo. Eu quero, por exemplo, un fondo de tecnoloxías verdes para loitar contra o cambio climático e que podamos avanzar máis rápido, pero bueno, non sei se me vai tocar a mí ou non, tratarei de que sí, non? Isto é máis complexo, non? Todo o tema militar e dos conflitos que sabemos cales son, os da invasión de Rusia a Ucraína e o conflito en Palestina. Claro, que posición ten que ter a Unión Europea con respecto a isto? Bueno, primeiro falar cunha linguaxe máis de poder propia. Nós levamos moito tempo... Con identidade, non? Propio de con identidade, porque nós levamos a nosa defensa, témola certa medida subcontratada. É dicir, nós gastamos pouco en defensa e hai outros que gastan moito para axudarnos a protegernos a nós, como os Estados Unidos. Creo que nós neso temos que ter unha voz propia. Non quero dicir fora da OTAN nin nada que se pareza. Eu agora mesmo vería aí casi irresponsable salir da OTAN. Pero Europa ten que ter unha voz propia nesto e falarlle de tú a Estados Unidos, pero tamén falarlle a China e saber que temos aí a Rusia que non é un amigo. E agora como está tamén facendo España, asumindo riscos a veces, digamos, diplomáticos como estamos vendo con Israel, pero tomando decisións que, oye, non lle gustan Israel, pero son pola dignidade e pola paz, e temos que facelo, non? É o mesmo na invasión Rusia, nos temos que decirle a Rusia que ese non é o noso camiño, porque ademais Rusia que busca está amenazando, de un xeito velado, o estilo de vida europeo. Eles non lle gusta a democracia, é dicir, Putin, demócrata non é, non? E polo tanto, non lle gusta esta posibilidade europea de máis dereitos, e o LGTBI, pois, vou decir un pouco bruto, gasaríaos a todas as persoas que aman dun xeito diferente ao xeito tradicional, bueno, pois nós defendemos eses valores, non? Está o día para, a verdade, que botarse o río neste paraxe que temos. Bueno, aquí o Arenteiro. Arenteiro maravilloso. Prefería o Deza, Tú eres mal, bueno, sí, eso tirando para casa, non? Pero como era de Ourense, pois mira, o Arenteiro. Mira, falando de cousas de cerca, como lle dis, falando dun tema en particular, ou do que tú queiras, pero como lle dis a un galego ou unha galega que isto de verdade lle afecta, falando de algún tema en particular que lle afecte? Bueno, tamén depende a que se dedique cada un, non? Bueno, pode ser, pode ser un agricultor ou que unha cousa moi simple, galego, sei onde sea. Sí. Todos na casa temos 40 cargadores, non? Así de diferentes tales, enchúfase, non... Puximos ter un cargador único. Bueno, é unha decisión europea, nos outros lugares do mundo non é así. E o tapón das botellas, que este bueno, tamén foi máis polémico. Ese é máis polémico porque vas aí e petas con nariz, non? E logo pechas e non pechas de todo. Bueno, pero pouco a pouco a tecnoloxía irá. Pero eu creo que Galicia, creo que necesitamos, é dicir, que o galego palpe, non? Pois nestas cuestións enerxéticas hai moitos beneficios que estamos tendo, non? Esa acción ibérica foron 700 euros que aforrou cada familia, pero os galegos, por exemplo, na pesca, no mundo da agricultura, tamén no mundo da industria, e no mundo da nosa lingua, porque nós defendemos que o galego se fale no Parlamento Europeo, estamos facendo forza para iso, non? E que o galego sexa unha lingua cooficial na Unión Europea, non é que aumente o estatus de galego, para mí vai ser a lingua de Galicia, pero vai ser máis recoñecida e tamén a nosa idiosincrasia. Pois Nico, moitísimas grazas por atendernos, por guardarnos este trociño de tarde. Bueno, e po que queda, que xa queda nada, pois un último impulso. Exactamente, mira, os de Lalín somos casi de Ourense, tamén de Pontevedra, algo de Lugo, temos a dióceses de Lugo, así que
nos hermanamos con todos. Sois da diócese de Lugo, eso sí que non Sí, sabía. sí, mira, somos hospital en Santiago, autovía gratis para Ourense, a provincia de Pontevedra e a diócese de Lugo. Por lo tanto, Estades ben repartidos. votar a un galego ou un de Lalín é votar a un galego que sabe por onde vai Galicia. Por moitas gracias, Nicolás. Moitas gracias.